Para nós, para a empresa Emotional Light foi cando nos comentaron esta iniciativa, pois xa de inicio pois interesounos poder colaborar, calquera iniciativa que este relacionada co deseño, entendemos que debemos estar aí, e máis cando se vai a desarrollar e cando vai a ter lugar aquí en Santiago, non? Esta tipología de eventos nos que se pon un pouco en valor o deseño, que é un pouco algo bastante desconocido para o público general. Ao final o deseño está nos rodeando continuamente, xa non só a nivel de interiorismos, de arquitectura, sino que no día a día todos os produtos que utilizamos teñen unha componente de deseño detrás. É dicir, poñer en valor esa parte de deseño en cada unha das súas disciplinas é moi importante. Evidentemente, ter un evento que os participantes poidan poñer de forma conxunta transformar espacios con base en diseño é moi importante, e despois que toda a xente, todo o público poida ver eso e poida ver o valor que se pode aportar desde o deseño á sociedade. Digamos, a nosa misión, o que podemos aportar aquí, vai a ser completar ou complementar calquera dos espacios que se desarrollen aquí cos nosos produtos, cas nosas luminarias, ou ben poder incluso chegar a desarrollar algo a medida para este evento en particular. Xunto cas organizadoras iremos vendo cada un dos espacios e seguindo un pouco as súas directrices veremos en que espacios podemos colaborar, en cales non, e que tipo de intervención debemos facer, non? Entonces vai a ser algo que iremos traballando nos próximos meses hasta que se vaya a celebrar o evento.